Para min os corazóns son como unha grande familia. É, pois, un proxecto que sobre todo baséase na amizade. Un proxecto que o que pretende é compartir, simplemente, non? Eu penso que a primeira vez que pus fotografias dos corações no Facebook, porque foi assim que começou, foi numa altura em que eu estava em casa, porque fui operada, tirei as veias safenas e tive que ficar 3 semanas em casa. A Isabel tem uma coleção de fotos absolutamente extraordinária e, não sei, há um coração em qualquer sítio e ela consegue descobri-lo. Ela, que ten esa facilidade para ver corazóns, contaxiou un pouco a visión e o ollo de moita xente que estaba alrededor dela, non? De modo que empezou a coleccionar fotos, non somente as dela, sino as fotos de outras persoas que ian enviando, non? Todos nós começamos a nos ligar com isso. Até que houve um momento que, é claro, tudo termina em música. Vamos fazer um show dos corações. Cando decidimos que este proxecto tiña corpo, que as fotografías de Isabel, ademais de valiosas e de fermosas, daban un sentido global a todo isto, cando empezaron a entrar amigos, cando a cousa xa estaba quentiña, dixemos: "Isto está maduro xa, para gravalo, para transmitilo". Pois así se foron sucedendo as cousas e aí se foi sumando ata chegar a Arousa, non? Que era o destino marcado, non? Como dirían no fado. Un dos momentos máxicos do concerto da Arousa foi un tema que fixeron ela e Zambuso, precisamente. Debaixo da oliveira não se pode namorar.